Boas, son Manuel Ángel González, armador da embarcación Os Gómez e únome á tripulación Pesca de Rías. Hola, chamo Fidel, son irmán de Manuel, traballamos xuntos na mesma lancha. Eu empecé no mar, pois, vim empezar con 15 anos, indo co meu pai e co meu abuelo, traballando co mira fundos, andábamos aos pulpos e as entolas. E bueno, aí foi cando empecé a mirar o fondo e, bueno, encantoume. Me quedei xa viciado con iso, ainda que despois, bueno, fixen os meus estudios, pero do mar xa nunca, de traballar aquí na pesca no marisqueo, nunca o pude xa olvidar e volvín para aquí. Levarei alrededor de 20 algo de anos, meu irmão leva máis, que me leva 5. E bueno, dedicámonos ao oficio, na baia, percebe, a mesa tamén, e a liña, a liña, os surfers nas rebalizas. Estamos traballando o ourizo, e as modalidades de mergullo empregadas son o mergullo en anea e o mergullo o suministro de aire dentro de superficie, ou ben con botella ou con compresor. Os plans de xestión son importantes e vitais porque é onde se elabora todo o recurso, como se pode plantear o recurso, é a mellor forma de poder leválo a cabo. Pois o que recollen os plans de explotación son os días empregados, as técnicas, os topes, horarios, e bueno, é a xestión en si do que é o recurso. Os días que temos recolleitos no plan de explotación do plan conxunto de ourizo de Rías de Carreira e Guiño son 40, os meses que se teñen consumir esses 40 días son entre febreiro e abril, e se non se consumen, os días restantes quedan para o mes de decembro. Eu animo a xente a que opte por consumir peixe ou marisco, bueno, produtos do mar, porque o produto do mar, sin dúda, é o produto menos alterado, é o que máis san, pode-se dicir, é un produto moi san. A importancia de que os consumidores consuman produto local e con denominacións como a pesca de ríos radica en que, bueno, que o produto vai tratado da mellor calidad, eleva a trazabilidade, é un produto legal, pasado por lonxa, e, bueno, iso é importante que teña a denominación. Aburiño, aquí desde o punto da Guiña, Aburiño. Chao.